eliximos este plato porque nos pareceu o salmón como ingrediente principal é un producto moi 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 característico da zona da Estrada. Dámoslle máis valor engadido aínda e añadíndolle a mazán, facendo un licuado da propia mazán de Callobre, que usamos para aliñala. Despois tamén usamos para o prato o aceite das besadas, que se elabora aquí na Estrada tamén, cuns olivos centenarios que dan unha calidad de aceite espectacular. E con todo isto elaboramos un plato moi redondo. Rematámoslo cun pouquiño de sésamo, un pouquiño de aguacate, e así dámoslle moito valor engadido aos produtos da Estrada, e así realzamos un produto como é o salmón, que é moi característico desta zona.